A flota artesanal volve ao traballo. Os seus representantes regresaron de Madrid cun compromiso da Secretaría Xeral de Pesca. O Goberno do Estado flexibilizará a aplicación dos novos controis da nova normativa europea. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta e outras informacións antes titulares. Os servizos de limpeza dos hospitais do Salnés e do Barbanza suspenden a folga indefinida. Fano tralo preacordo entre o Sergas e as empresas concesionarias para equiparar as condicións laborais a outros centros. Preocupación na Pobra ante a presenza de novos vertidos na Ribeiriña. O Concello requirirá a Costas máis información sobre o estado da zona e as actuacións a acometer. O alcalde da Pobra asumirá a delegación de deportes en relevo de Eloi Sobrido, que segue á fronte de Mocidade e Facenda. Este cambio responde únicamente a razóns operativas. Pontevedra entregou hoxe os premios Cidade de Pontevedra. Fernando Pintos e polo Correo do Vento foron os recoñecidos este ano polo xurado. O desfile do Entroido de Meis celebrarase o 14 de febreiro. Será o primeiro do Salnés e repartirá 2.000 euros en premios. Estamos nas novas do día. Comezamos. A flota artesanal xa respira. A reunión entre os seus representantes a nivel estatal e a Secretaría Xeral de Pesca rematou con acordo en Madrid. O Goberno flexibilizará a aplicación da nova normativa europea que estas embarcacións consideraban inasumible. Deste xeito non terán que realizar as dúas prácticas que máis lles preocupaban: notificar a súa entrada a porto con 4 horas de antelación e pesar a bordo todas as especies capturadas. No seu lugar, os mariñeiros non estarán obrigados a pesar a bordo as capturas que non excedan os 50 kilos. Ademais, terán que informar cando saian do punto de pesca con dirección ao peirao, no canto de avisar con antelación antes de entrar a porto. Tras este acordo, o sector recuperará a normalidade. Despois de días mantendo as embarcacións amarradas, volverán faenar cando o tempo e o estado do mar o permitan. Tamén as lonxas recuperarán a normalidade. Preacordo entre os Sergas e as empresas concesionarias da limpeza hospitalaria no Salnés e no Barbanza para equiparar as condicións laborais do persoal ás do resto de centros do sistema sanitario galego. Segundo informou a CIGA, o Servizo Galego de Saúde comprometeuse a non licitar os servizos de limpeza nestes 3 hospitais mentres estes acordos de mellora non sexan incorporados aos convenios provinciais. O sindicato recorda que nestes centros hospitalarios do Salnés e do Barbanza, ou igual que no DC, non se recoñece o persoal a súa equiparación co grupo E dos Sergas e aplícaselle o convenio provincial da limpeza, polo que dispón de condicións inferiores en materia retributiva, de complementos, de descansos e de xornada ás que ten o persoal dos servizos de limpeza doutros hospitais galegos. O tempo neste preacordo estableceuse un calendario de negociacións que comezará no primeiro trimestre deste ano e que deberá quedar pechado no primeiro semestre do 2027. Con este achegamento queda desconvocada tanto a folga indefinida, cuxo inicio estaba previsto para mañá mércores 21, como as movilizacións, comezando pola concentración diante do Parlamento Galego fixada para o xoves 22. Preocupación na Pobra ante a aparición de novos vertidos na zona da Ribeiriña. Aínda que o Concello non ten as competencias en materia de litoral, dirixirase á Xunta e á Demarcación de Costas para coñecer o resultado das prospeccións realizadas na zona e as actuacións previstas para acabar coas filtracións. Hai preto dun ano aparecían os primeiros vertidos no litoral pobrense da Ribeiriña procedentes dos depósitos de hidrocarburos soterrados na antiga fábrica de la Onza de Oro. Daquela, a Demarcación de Costas do Estado, a administración responsable das obras de rexeneración da zona, realizou unha serie de prospeccións para determinar a orixe exacta e o alcance dos vertidos. A día de hoxe, o Concello da Pobra non coñece aínda as conclusións deses estudos, polo que requirirá a Costas a presentación do informe e se está previsto acometer algunha actuación. Non temos coñecemento de o estudio ou a prospección
que iba a facer costas, a demarcación de costas na zona onde se dixo a regeneración para saber, a posibilidade de que estos vertidos se sigan producindo, se non se van a seguir producindo, que masa de terreo hai contaminada. Eu teño aquí o informe de actuación que nos pasou a propia demarcación de costas, onde podemos ver, pois imágenes onde se ven a terra completamente impregnada de hidrocarburos. Eu creo que isto, a ciudadanía o vese un pouco donde foron os depósitos que se retiraron e, efectivamente, aí afloraba e estaba contaminado o terreno con hidrocarburos. Agora estánse infiltrando cara ao mar, ou polo menos todo é o que indica, e nós queremos coñecer o resultado dese estudio, que nos digan se teñen pensado actuar, facer algo ou non, si esperan que vayan a menos e que desaparezcan co tempo porque non hai moito volumen de terra contaminada. O vertido rexistrado a pasada semana non é puntual, senón que son frecuentes as filtracións, aínda que de pouca entidade. O Concello preocupanlle as posibles afectacións medioambientais, polo que contactará tamén co Servizo do Litoral da Consellería de Medio Ambiente, quen ostenta agora as competencias da costa galega, e tamén co Intecmar para coñecer o estado dos bancos marisqueiros próximos. Hai ora un traspaso de competencias, co cal tamén nos vamos a dirixir ao Servizo de Litoral, dependente da Consellería de Medio Ambiente, e tamén vamos a solicitar, como xa fixemos no pasado, o Intecmar, si teñen novos análisis e resultados sobre como está afectando ao marisco e a zona da Ribeiriña, principalmente. Nos análisis que temos aquí, que xa nos mandaron durante o ano pasado, pois hubo afeccións, hubo momentos que hubo que pechar o banco marisqueiro, estaba na valla afectada, aínda que sí que non chegou a afectar ao banco dos Raposiños nin ao de Cabo de Cruz, que son os máis importantes e próximos. No Concello da Pobra lembran que non teñen competencias neste ámbito, polo que, a pesar da preocupación, tan só pode limitarse a instar ás administracións competentes a actuar e buscar solucións. O Concello de Boiro e a Deputación da Coruña traballan na mellora da rede viaria provincial para garantir unha maior seguridade en todo o termo municipal. O alcalde Xosé Ramón Romero e o concelleiro de Urbanismo, Luís Ruiz, mantiveron unha xuntanza coa deputada de Vías e Obras, Mónica Rodríguez, e técnicos da Deputación para analizar as principais necesidades que presentan as infraestructuras. Son 3 as estradas nas que está previsto acometer as vindeiras intervencións, a que conecta Boiro con Noia, a de Abanqueiro e a que une Boiro e Lousame. Cambios no organigrama do Concello da Pobra. O alcalde asumirá as competencias en materia de deportes por razóns operativas. Eloi Sobrido, que até de agora asumía esta área, quedará á fronte das delegacións de Facenda e Mocidade. A falla de tempo para asumir unha maior dedicación a unha concellería tan demandante como deportes levou a Eloi Sobrido a plantexar o alcalde o seu relevo nesta área. Será precisamente o rexedor, Xosé Carlos Vidal, quen asuma agora as competencias nesta materia, mentres que Sobrido continúa á fronte das delegacións de Facenda e Mocidade. Por esa falla de tempo, porque, non estou aquí a tempo completo, teño o meu propio traballo, e a Concellería de Deportes é unha concellería que exixe un tempo completo, atender aos clubs de maneira, posiblemente máis inmediata, e eu a veces non tiña esa disponibilidade, falando estas cousas co alcalde, a pesar dun bo traballo realizado en canto ás instalacións, en canto á subida de subvencións, incluso algúns patrocinios que antes non se daban como axuda, considero, sendo honesto comigo mismo e co resto de compañeiros, o que lle plantei ao alcalde foi que tamén como Facenda, que esa sí que a vou seguir levando, leva bastante tempo, que digamos que creía que o máis apropiado era que unha persona que estuvera aquí a tempo completo leve a propia Concellería de Deportes. Entonces a Concellería de Deportes vai pasar agora a competencia da alcaldía, que realmente entenden todas. Entonces, simplemente vamos a facer ese pequeno cambio. O alcalde quixo agradecer o labor do aínda edil de Deportes ao longo destes anos, con proxectos e apostas moi importantes, tanto no que se refire á mellora de infraestructuras como á promoción do deporte. Quero agradecerlle o seu traballo e a súa entrega. Penso que a súa xestión foi moi positiva, mellorando moito as diferentes instalacións e facendo un moi bo traballo na organización do deporte do noso concello. Sin embargo, a realidade da xestión municipal é exixente. En estes momentos, as outras áreas das que é responsable, Facenda e Mocidade, xunto cas responsabilidades
que se derivan da nova praza que ocupa como funcionario no Concello de Sarria, fan que non poda ofrecer ao deporte da Pobra a dedicación que el mesmo considera que é necesaria. Tras dar conta do decreto de alcaldía, o Pleno deberá agora aprobar a modificación das competencias, posto que se mantén a dedicación parcial do 25%. Precisamente un dos principais proxectos que deberá retomar o alcalde á fronte de deportes será a posta en marcha do módulo cuberto de atletismo da Alta. A instalación entrará en servizo nas próximas semanas, unha vez finalizados os traballos de acondicionamento interior. Tal como se fixo no proxecto original, era simplemente o que é o módulo, é dicir, o que é a estrutura máis a pista. Faltaba todo o que é o tema de pintado, todo o que era acondicionar dentro. Entonces o que se decideu, falando con Ana, técnico de deportes, é que creíamos que a mellor podía saber esas necesidades era o propio club de atletismo. De feito, falouse co presidente e, de feito, un dos fillos do presidente é quen está facendo toda o que é a obra interior, que está xa o pintado, chegou aí atrás uns materiales que eran necesarios que fixo a empresa de Paz García, é dicir, estás acabando de acondicionar para poder usarse canto antes. Dende o Concello entenden o malestar do clube dos deportistas que adestran na Alta, polo que traballan na axilización do acondicionamento do interior do módulo, que entrará en servizo próximamente. Foi como un proxecto en dúas fases, pero non en dúas fases, é dicir, hubo un proxecto que era a propia construcción, pero che deixaba un pouco vacío en canto a poder usalo. Entonces hubo que, a través dunha partida que se financiou con remanente de tesorería aprobado ano pasado, se habilitaron 22.000 euros para esa finalidade. Que pasa? Son traballos que levan certo tempo, porque hai que esperar certos materiales, e agora, eu supoño que en breves, eu espero que poda abrir para usarse tanto polo club como por usuarios que podan solicitar cumprindo ca ordenanza que hai aprobada. En o turismo e elaboración de viños son as materias que trata o novo curso da Mancomunidade do Salnés. A acción formativa está marcada no Programa Integrado de Emprego e busca dar resposta a unha necesidade crecente do territorio, a escaseza de perfis profesionais especializados en enoturismo. Os 8 candidatos xa empezaron a súa formación, que se desenvolverá en Condes de Albarei e Pazo Baión. A Mancomunidade do Salnés volve mirar cara ao sector vitivinícola no deseño da súa oferta formativa. Xa está en marcha un novo curso enmarcado no seu programa integrado de emprego que formará o alumnado en enoturismo e elaboración de viños. Se necesitan personas formadas en todos estos ámbitos. A veces hai personas en enoturismo, pero non teñen tanta vinculación coa elaboración de viños, e hai personas que teñen moita formación en elaboración de viños e ao mellor non tanto en enoturismo. Por lo tanto, unir esas dúas áreas vos vai a ter unha perspectiva moito máis ampla. Por lo tanto, aproveitar esta oportunidade, que hai moitas empresas que están necesitando precisamente destes perfiles, estes perfiles que se están nas que vos estades formando, pois son moi necesarios para un sector tan importante que como pode ser o turismo e como pode ser pois o mundo vitícola. O curso desenvolvese nas adegas Condes de Albarei e Pazo Baión. Por primeira vez, a formación combina estes dous aspectos do sector. Dunha banda, os 8 alumnos participantes adquirirán coñecementos técnicos sobre a elaboración de viños. Poder transmitir todos os traballos e os coñecementos que nos fomos collendo ao largo de todos estes anos, para poder transmitirlos e ao mesmo tempo pois para que eles lle valgan pois para esa inserción laboral, non? É dicir, pois ahora mesmo estamos o que é o sector do viño aquí en Rías Baixas, é un sector moi importante, un sector en expansión, en crecemento, e a verdad que pois moitas veces hai moitísimos postos de traballo nos cales hai grandes posibilidades. Da outra, porase o foco no enoturismo e na comunicación do viño. O obxectivo é que os coñecementos do alumnado non se queden únicamente en saber como se elabora un viño, senón que aprendan a contalo e a convertelo nunha vivencia. Como foi crecendo, como foi evolucionando, ata chegar a formar unha parte importante en todo o que é o contido das adegas, non? Ao final, un visitante que ven á nosa casa para contarlles o que vamos a facer, o que estamos facendo, mellor dito, transmitir o noso traballo, creo que é unha pata fundamental. Entonces vamos a abordar diferentes puntos, como se xenera unha visita, como hai que transmitila e, sobre todo, pois o que é o enoturismo hoxe en día en Galicia e no mundo. Pero os 8 alumnos participantes
participantes, este curso ofrece unha oportunidade de entrar no mercado laboral. Formaránse durante 60 horas, conscientes da puxanza do sector vitivinícola en xeral e do enoturismo en particular. A idea de facer rutas turísticas polas bodegas é algo que me chama bastante a atención e creo que é un sector que está en auge, sobre todo para a xente de fora de aquí, da comarca ou de fora de Galicia, que non sabe como é un proceso de elaboración de viños. Penso que pode resultar moi interesante explicarlle a xente de outros lados de España ou do mundo en que consiste a elaboración do viño albariño Rías Baixas. Para a Mancomunidade non se trata só do seu compromiso cunha formación que atenda as necesidades reais do mercado laboral. Tamén entronca coa aposta que fan polo enoturismo como elemento desestacionalizador do turismo. A comarca está traballando moito na desestacionalización, pois é algo moi importante. Polo tanto, todos esos coñecementos que se poden adquirir no que pode ser a elaboración e todos esos coñecementos en enoturismo vamos a permitir ter unha visión, eu creo que moito máis amplia, precisamente para que eses turistas e visitantes que poidan visitar pois as distintas bodegas ou as distintas entidades relacionadas co mundo do viño teñades unha perspectiva moito máis global e, polo tanto, creo que moito máis atractiva tamén para o turista. No marco deste programa integrado de emprego estanse a desenvolver outros cursos como caixeiro reponedor, operador de carretas elevadoras, creación de blogs, ecoturismo, logística de almacén, big data, agricultura de precisión ou teleasistencia. Voltamos de contado, non marchen. Hoxe, 20 de xaneiro, Pontevedra celebra o Día de San Sebastián, patrón da cidade, unha efeméride que se fai coincidir coa entrega dos premios Cidade de Pontevedra. Este ano o xurado recoñeceu a Fernando Pintos, expresidente da Comunidade de Montes de Salcedo, e o colectivo Polo Correo do Vento. A humildade, a constancia, a igualdade, o traballo, a diversidade, o sentimento de pertenza, o soño dun futuro mellor, dunha vila máis unida á hora de sermos referentes e dun sentimento colectivo na procura dun futuro máis luminoso. Os premios Cidade de Pontevedra son todo iso, un motor de recoñecemento, unha radiografía que hoxe sacamos do dinamismo e valor desta vila e que quedará recollido e salvagardado para o futuro. A veciñanza de Salcedo sabe ben que a terra dos seus montes veciñais facían posible saciar esa diferencia entre ter gañas de comer e ter fame. E con ese pensamento sempre estivo enfrontada na defensa contra aqueles que trataron de roubarlle ese necesario sustento. Hoxe, con fame ou sin ela, gracias a ese convencemento, seguimos sendo donos dos nosos montes comunais. É máis necesario que nunca coidar esas terras, custodialas e defendelas de maneira comunal, para que a naturaleza dos nosos montes continúe viva e protexida frente a todo tipo de depredadores. É para nós unha honra inmensa e unha grande emoción recibir os premios Cidade de Pontevedra. Facémolo con orgullo, con agradecemento e cun profundo respecto polo que significa este recoñecemento da cidade de que nacemos e da que estamos namorados. Porque que bonita é Pontevedra, que ben se vive nela e que calidade de vida temos os veciños e veciñas de Pontevedra. Pero nunca sen renunciar aos nosos valores. O amor pola cultura e pola historia do país, o respecto pola lingua, o compromiso coa memoria, coa ecoloxía, coa igualdade e coa diversidade. Este respecto polas nosas crenzas levounos en varias ocasións a decir non a traballos financiados por empresas contaminantes, con moito poder e pouca dignidade. Fernando Pintos foi o escollido na categoría de persoa física. Deste xeito, o xurado busca recoñecer a súa figura como defensor dos dereitos do monte e da parroquia, que loitou contra as expropiacións de facto no monte comunal e que velou polo patrimonio histórico, etnográfico e cultural de Salcedo. En canto galardoado na categoría de persoa xurídica, o escollido este ano foi o colectivo artístico Polo Correo do Vento, pola súa excelencia artística e polo compromiso coa cultura galega e pontevedresa, centrando a súa produción no público infantil.
A recollida deste galardón foi o momento máis emotivo do acto polo recente pasamento dun dos seus fundadores, Carlos Taboada. En representación súa, ademais do seu compañeiro en Polo Correo do Vento, Enrique Mauricio, saíron a palestra a súa muller e o seu fillo. A celebración dos premios Cidade de Pontevedra viuse reducida polo loito oficial polo accidente ferroviario de Adamuz, en Córdoba. Así, suspendéronse os pasarrúas e tamén se reduciu o acto na Casa Consistorial, eliminando a interpretación de varias pezas musicais. Tamén se suspenderon os foguetes habituais nestas datas. Este sábado comezarán os ensaios da Semana Santa de Paradela no Concello de Meis. Será tras o acordo acadado esta fin de semana co que se puxo fin á crise aberta pola dimisión da directiva da confraría que estaba detrás da organización da cita. Segundo a alcaldesa, a reunión foi moi positiva e confían que a Semana Santa de Paradela saia reforzada. Todo o mundo entendeu, todo o mundo compartiu e daí saiu un grupo de persoas que van a coordinar cada unha parte da organización, pois un ensaios de determinado día, outros ensaios de nenos, outros organización de procesións, etc. Nos máis de 100 anos de historia que ten, pois hubo momentos así, nos que, bueno, pois que por conflictos e por roces que simplemente son, esos roces veñen motivados polo interés na Semana Santa, non por outra cousa, non? E que, bueno, a veces hai discrepancias, pois que hubo momentos así de debilidade, pero eu creo que de todos eles se saiu reforzado e este tamén é un momento así. Vamos a sair reforzados e eu estou convencida que Semana Santa vai a ser un éxito este ano como nos anteriores. Durante o 2025, a Fundación Provincial Banco de Alimentos repartiu máis de 1,3 millóns de kilos de comida. Trátase dunha cifra lixeiramente inferior á do 2024, cando se rexistraron 1,35 millóns. Dende a entidade achegan outro dato. O ano pasado aumentou en máis dun 6% o número de persoas en situación de vulnerabilidade que precisaron da súa atención na provincia de Pontevedra. Así, superanse xa os 23.000 beneficiarios. Un incremento que achacan tamén a incorporación de dúas novas entidades benéficas á Fundación, Vida Digna Vigo e a Asociación Rías Baixas de Sanxenxo. Con elas son xa 155 os colectivos sociais cos que traballa o Banco de Alimentos Pontevedrés. De cara ao 2026, a entidade plantéxase varios retos. Un deles será xestionar o maior número de mermas, que son produtos en perfecto estado de consumo, pero que as empresas xa non poden comercializar. Coa nova normativa, a súa destrucción está penalizada, polo que o Banco de Alimentos fai un chamamento a todos eses doantes. Outros dos obxectivos son ampliar a rede de entidades benéficas coas que traballan na provincia de Pontevedra e incrementar o volume de doazóns. O Concello de Ribeira vende a sacar a licitación a implantación dunha plataforma turística intelixente no marco do Plan de Sustentabilidade Turística en Destino. O obxectivo deste proxecto é a creación de ferramentas digitais que melloren a información dos recursos turísticos, faciliten a planificación da viaxe, xerando un valor engadido ao destino. A súa execución implica o deseño e subministro de software e licencias, así como a súa configuración, a digitalización dos recursos turísticos, a realización de material gráfico e audiovisual para a súa integración na plataforma xunto coa información xa existente, así como a formación e soporte. O orzamento de licitación é de 200.000 euros e as empresas interesadas dispoñen ata o 2 de febreiro para presentar ofertas. O prazo de execución será de 2 meses. O Auditorio Municipal de Ribeira acolleu esta mañá a xornada de clausura dos últimos proxectos medioambientais desenvolvidos pola Asociación Amicos. Labmar e Cabalga, como se denominan as iniciativas, tiveron como eixo común a conservación do ecosistema mariño a través da retirada e valorización do lixo, así como a recuperación e reinserción de corais. Ademais dos numerosos voluntarios e axentes ambientais que participaron nos programas, o acto de clausura contou con representantes de distintas entidades e administracións colaboradoras. Entre elas, a Directora Xeral de Discapacidade, Begoña Beijón, a Delegada Territorial da Xunta, Belén do Campo, o Director do Parque Nacional das Illas Atlánticas, José Antonio Fernández, e a Deputada Provincial de Emprego e Medio Ambiente da Coruña, Rosa Ana García. O Entroido de Meis volverá a ser o máis madrugador do Salnés. O Concello anuncia que as festas comezarán o vindeiro 14 de febreiro e farano co desfile, o concurso Animación na Rúa e 2.000 euros en premios. Só queda confiar en que o tempo acompañe.
O sábado 14 de febreiro o Entroido de Meis dará o tiro de saída a estas festas na comarca do Salnés. Sempre que o tempo acompañe, as cores dos disfraces e a animación musical percorrerán as rúas do municipio para rematar nunha festa na Praza de España. Vai a ter o formato dos últimos anos, vai a ser un desfile e a festa vai a celebrarse na rúa, esperemos que, ou agardamos que o tempo permita, e que vai a ser, como dicía, o sábado 14, con saída desde o pabellón municipal, con desfile polas rúas, pola avenida de Cambado, subida da rampa da feira, e que rematará na Praza de España, onde teremos música e animación ata que unha hora e media despois, aproximadamente, o xurado teña xa decidido os premios. O desfile será tamén concurso. Haberá diferentes categorías recollidas xa nas bases que o regulan. O Concello repartirá 2.000 euros en premios. O xurado, que van a ser persoas totalmente alleas ao Concello, vai a valorar os disfraces, pero tamén a forma de desfilar, a animación, e como nos últimos anos, o Concello ten dedicados 2.000 euros en premios en distintas categorías, que están tamén publicadas nas bases, desde grupos de adultos, parellas de adultos, individuais, tamén grupos infantís e tamén de 0 a 3 anos. Esta cita non ten rival no Salnés. O desfile de Entroido de Meis só coincide co de Pontevedra, por iso animan a toda a veciñanza da comarca a participar. Pontevedra tamén o fai ese día, desde sempre, pero nos notamos que vai crecendo ano tras ano. Simplemente, convidar a todo o mundo da nosa zona para que veña a desfilar o noso Concello, que veña a inaugurar o Entroido no Concello de Meis. Os interesados en participar poden inscribirse de xeito presencial ata o propio día do desfile ou a través da páxina web do Concello de Meis. Ata aquí chegou a edición de hoxe das Novas do Día. Voltamos mañá con máis actualidade a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.